Boas de novo dende a Academia de Danzas. Neste novo vídeo de achegamento ao baile tradicional galego imos ver como estruturas básicas que fomos vendo nos vídeos anteriores poden sofrer modificacións e dar lugar a movimentos novos. Entón, isto pasa porque, igual que coa lingua, todos e todas compartimos o idioma galego, pero tanto a nivel persoal e individual como a nivel xeográfico hai trazos diferenciadores, pasa o mesmo no bailar. Ben, imos comenzar entón cunha forma diferente de realizar o picado. Entón partimos do movimento básico que recordábamos que era abro e cambio os pesos, 1, 2, 3, 1, 2, 3, e o que imos a facer é este 3, en lugar de quedar por aí arriba, vai a lanzar para fora. Entón quedaría 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. ¿Sí? Ben, agora imos ver outra forma de facer o paseo. Partimos da secuencia aprendida nos vídeos anteriores, que era 1, 2, 3, toco, 1, 2, 3, toco. E se, por exemplo, cambiamos a orientación corporal a frontal, en diagonal, teríamos un paseo novo. 1, 2, 3, toco, 1, 2, 3, toco. E pode resultarnos máis cómodo se o segundo o facemos por atrás. 1, 2, 3, toco, 1, 2, 3, toco. O mesmo pasaría se lle engadimos o picado. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Ahora imos ver como podería quedar o aprendido na música. Comezo co paseo.